Cortes de Moar, acabamos de ganar un premio no mundo dos queixos que é correspondiente ao as olimpiadas no caso do queixo. Ganamos unha medalla de plata nunha categoría de queixo especial, diferente. A peculiaridade que ten este queixo é que fixemos en Cortes de Moar é que é un queixo non tradicional galego, é unha interpretación dunha receta británica que nos adaptamos a un pouco a Galicia e ao contexto galego e aos nosos produtos e a nosa forma de elaborar. Neste concurso participaron 2.700 queixos agrupados por categorías. A nosa particularidade, a nosa interpretación desta receta está basada en varios puntos. Primeiro, que está elaborado con leite cruda, con leite cruda de vaca, directamente facer queixo sin ningún tipo de tratamento térmico. Despois, o traballo en Cuba é que é realmente diferente con respecto aos queixos tradicionales que nos vemos de fabricar, de elaborar de sempre. Leva un proceso que é un traballo en Cuba como moi, moi diferente, moi especial, que consiste en un proceso de acidificación interno, onde hai que facer unha serie de bloques, que hai que apilar, que hai que prensar, e que despois hai que desmenuzar manualmente, hai que facer unha especie de molienda. Finalmente, sabedes o tema da tela, os británicos untan o queixo en manteca de porco e noso que facemos untalo con manteca de nata cocida, que é un producto típico galego e nos parece que máis conveniente para este queixo. Que fai esta elaboración? Pois ten uns sabores secundarios da fermentación importantes e o elemento diferenciador é esta manteca de nata que entra dentro do queixo, que lle dá un regusto, un picor final que é moi interesante, e ademais é porque é un queixo que ten 6 meses de curación. Fabricamos dúas categorías, o queixo crudo, que non leva un proceso de pasteurización, e o queixo pasteurizado. Como nos estamos, non temos tantas cargas comerciais, e vemos que é importante innovar, pois entón é unha forma de divertirnos un pouco, pois pensamos en fabricar un queixo diferente en Galicia, que é o caso de cheddar que gañou o premio fai dúas semanas. E como tal, fabricamos, producimos seguindo unhas reglas artesanais, non é un proceso, un traballo moi rápido que teñas que pensar nos tempos. Sempre damoslle o tempo necesario para producir o que queremos. Nos queremos darlle o tempo suficiente para que o queixo adquira un sabor. Para iso, despois do prensado, levase as cámaras, que ten primeiro unha cámara de enfriamento, onde paramos o proceso de acidificación, e no segundo, despois pasase ás cámaras de maduración, onde olí o queixo, pois, ter un poquinho máis de sabor, co tempo, é máis rico para que lle guste o queixo con sabor. Os queixos artesanais, en xeral, teñen unha serie de diferencias cos queixos que se producen de maneira masiva, máis industriales. E as particularidades son, primeiro, a procedencia do leite. O procedencia do leite de queixo artesán é dunhas pequenas explotacións do contorno, de moi cerca, que non haya un tema de transporte. E despois, todo o proceso de elaboración consístese nun viaxe un tanto sensorial. Cando se recibe o leite hai que cheiralo, hai que saborealo, hai que buscar ese punto dulce que trae o leite, e durante o proceso de elaboración hai que estar seguindo moito cas mans, porque realmente hai unha busca de texturas, de sabores, de aromas, que é iso que realmente dá particularidade e a diferencia de cada un do artesano. Por iso é tan rico o mundo dos queixos e dos produtos artesanais, porque cada un teñen a idiosincrasia particularidade de cada artesán, da man do artesán.